Los continuos viajes que realizó a lo largo de su vida entre Ourol y Viveiro no han sido en balde, fructificaron en una serie de obras dedicadas a las casas de indianos, recuperando no solo la fachada del edificio, sino que casi presentimos esa huella interior de los habitantes que estuvieron en el lugar. Hoy lo tenemos en Espacio de Arte para hablar de este último trabajo y de todo lo anterior. Xoán Guerreiro, vamos a saber más datos sobre su biografía. El pintor Xoán Guerreiro, nacido en Xove, Lugo, en 1956, trabaja fiel tanto a la temática como a nivel representacional al espacio que habita, al lugar que pertenece. El paisaje y el contexto gallego están siempre presentes en su obra. Ha trabajado en el ámbito de la edición y en la ilustración de libros. Por ejemplo, las tituladas A fonte da vida longa, Tras las portas do rostro y Ninguén chorou por nós. Ha diseñado portadas de CDs, Rosas de luz, del grupo Xocaloma, y Acardando que pase algo, álbum de Fía na Roca. Fue finalista en el concurso de ilustración de cuentos Espasa Calpe y primer premio del certamen de pintura Lugo Nova 90. Consiguió una beca de pintura en los años 92, 93 y 94. Realizó el cartel y los decorados de la obra de teatro Blancanieves, su verdadera historia. Ha realizado exposiciones en Lugo, A Coruña, Vigo, Santiago, Pontevedra, Ourense, Madrid, Málaga, Ferrol, Perú, Melilla, Santander y Nueva York. Formó parte de la exposición El tren en la pintura española, en la que junto a él participaron artistas de la talla de Dalí y Sorolla, entre otros. Participó en diversas ferias de arte, entre las que destacan Foro Atlántico de Arte Contemporáneo y 21 Feria Internacional de Arte. Ha realizado dos murales, uno en la iglesia de San Bartolomé en Xove, Lugo, y otro en homenaje a Luis Seoane en o Barco de Valdeorras, Ourense. Gracias, Xoán, por aceptar nuestra invitación y venir desde Xove, a Espacio de Arte. Sí, que é un camiño largo para recorrer desde Xove hasta aquí, pero faise con gusto. Y además ahora que las carreteras han mejorado. Os Silencios da Luz es la exposición que presenta en la compostelana Galería Metro. Un trabajo sobre las casas de indianos de la Mariña lucense. ¿Qué te lleva a realizar este trabajo? Pois é unha cousa curiosa, mira, cando eras cativo e che contaban historias orales ou historias escritas, non? Así que trascendían un pouco para ti. Resulta que sempre che falaban de pazos, de grandes casas e tal, e que ti non teñías referencia delas. Entonces, cando viaxabas un pouco xa fora do teu lugar de asentamento e veías estas casas, realmente significaban esa imaxe que tiñas ti en soño dunha realidade, non? É verdad que como eres cativo, pois as casas pasan desapercibidas, pero son os reflexos sempre palacegos dos que a ti che iban contando. Xa en ese momento chamoume moito a atención a construción destas casas. Logo máis diante que xa vas coñecendo a historia, xa vas conocendo por que están feitas, que nas fixeron e de onde viñeron, xa trascenden bastante máis. Pero en principio esa foi a iniciativa da chamada de atención a miña mirada desas casas, non? Sí. Es que no solo las pintas, sino que te has interesado, casi has hecho un trabajo de corte historiográfico, interesándote por eso que comentas, por las historias, ¿no?, de la gente que las habitó. Eu penso que en toda expresión artística, seña ben literaria, seña plástica, cine, calquera das historias e expresións artísticas, o coñecemento dos actos que levaron ao fin as cousas é importante sabelo. Todo pasa de aquí pola man e para poder representalo. Entonces a mí sempre me gustou, pois cando pintei faros, falar cos fareiros, sempre che contan historias preciosas, non? En estas casas, pois posiblemente a maioría delas xa non están habitadas polos propietarios, ou ben son os cuidadores da casa, ou eles veñen algunha vez, non, ao longo do ano pois a habitalas, pero non están constantemente nelas. Últimamente empezáronse a recuperar, non? Empezáronse un pouco a restablecer o que era pois a grandeza da casa, pero que che conten as historias de quen foi, a donde emigrou, como veu, a grandeza de como veu, que quixo facer, a súa representación de poder e de que as cousas lle foron ben, é moi interesante, sobre todo que che conten a pé de, non? Non que che veñan por medios pois de coñecedores destas historias que as reflexen dunha forma máis científica, senón a mí gustame máis o sabor popular, non? O que pasou na casa, como foi a casa, como se traballou na casa. E esas cousas son importantes para poder pintalas. Y combinando esos colores apastelados tan característicos y el árbol exótico, sobre todo la palmera, con esas luces, con esas nieblas, con esas
nubes, siempre con ese ambiente plomizo, sempre gallego. Sí, en realidade este era o reto, era meter o ambiente caribeño na nosa idiosincrasia, non? Sí. Entonces era difícil non, porque se daba, o feito se estaba establecido, non? Pero o que ti dis destos cores apastelados, metelos en esas brumas, en eses ceos plomizos, e que a representación iconográfica da palmera, non? Donde estamos poboados de eucaliptos e de pinos, pois era unha imaxe un pouco que a mí me impactou, non? Elevar esta síntesis pois, ao formato íntimo dun cadro, porque de feito estas son jolliñas, son cousas pequeniñas, non? Sí, moi íntimas. Sí, porque eu creo que o espazo para a intimidade ten que ser recollido, pequeno, non? Levoume a facer un traballo que me gustou moito, non? É unha cousa un pouco etnográfica, non sei... Lo llamas como 13 constelaciones y marineras. ¿Cuánto simbolismo? Explícanos este contenido. Eu penso que da zona que eu son da costa, non? Entonces, ahora hoxe en día, pois o GPS, o radar, o sonar e tal, son cousas que están moi en maus dos mariñeiros da miña terra, e que o coñecen, pero antes deso, pois o astrolabio era o que descifraba as rutas polas estrelas, non? Entón, isto non deixa de ser unha ruta en donde 13 estrelas van marcando o camiño. Por eso quixenos reflexar desa maneira, aparte de ser 13 estrelas, o brillo das estrelas son como pequeñas xoias, pequeñas cousiñas, en donde a intimidade do formato faise grandeza, pero non polo formato nin polo tamaño, sino pola a concreción e o que queres dicir con elo, non? ¿Cuál es tu manera de trabajar? ¿Tomando apuntes del natural como los impresionistas o con cámara fotográfica? Pois vou máis ao segundo, porque eu son un pintor de estudio, non? Entonces, quitando pois, as becas de arte que teña que facer pintura ao aire libre, non? En plan impresionista, a plen aire. Pero a min gustame, por exemplo, facer a foto. Normalmente, igual a foto faigo nun día moi claro, e logo chego ao estudio e poño un ceo moi oscuro. Quero dicir, a interpretación da cor sempre vai ser miña, non vai ser da cámara. Pero a forma redúceme pois, moito traballo e tamén me reduce que podo traballar no meu recinto, no meu habitáculo, que para min é importante, non? Falo a túa maneira, estás traballando ali moi a gusto. E eu, máis que a partir de debuxos, de proxectos e tal, casi saio, primeiro busco un título. Sí. Los títulos, por cierto, moi poéticos e sugerentes. Porque non deixo de facer poesía con imaxes, non? Quero dicir con imágenes y haciendo poesía, porque hemos leído algún poema tuyo sobre mariposas, sobre recoger el agua, cogerla en la mano. Esas cousas é que para mí creo que vai, mira, como cando os surrealistas, cando fixeron os seus discursos, sempre xuntaron moito que a imaxe ca literatura e co cine, non? E ca poesía, todo iba mezclado. Pictura, poesis. Claro, todo iba mezclado, non? Eu penso que non teñen que ir separadas estas historias, non? Eu penso que é moi importante, o que pinta, eu penso que escribe, e o que escribe tamén pode pintar. Non deixa de ser unha creatividade como facer música e todo eso, hai unha certa sensibilidade que che dá opción a facer todas estas cousas. A mí é máis fácil pintar e logo escribir que escribir e logo pintar, pero tamén é certo que eu busco un título xeral para as exposicións que vou a montar e a partir de aí xa xurden as cousas pois con máis calma, con máis remanso e con máis creatividade. Entonces a min os silencios da luz foi o que me levou a facer toda a iconografía destas imaxes. Sí. Los silencios de los faros, esa arquitectura de faros por la que eres, la pintura de faros que has recogido, todos los de la Costa de la Muerte. Y precisamente, no sé si estoy en lo cierto, lo de los faros comienza con una terrible tragedia, con la del Prestige. Esa foi unha historia tamén, bueno, que a mí me gusta recordar, gustame lembrarla moito, e entón, cando fui do Prestige, eu estaba en Madrid, non? Estaba traballando en Madrid, botei 2 anos e ocorreu do Prestige. As noticias que tiña era vía prensa, vía televisión, eran moi confusas. Cada un daba a imaxe, non sei se pretendida como disculpa e outras como crítica. Entonces eu non tiña moi clara a idea do que era. Entonces vin aquí, voltei, e vin a Costa da Morte, que é mal aos pés. Entonces decidí non facer un panfleto político, aí xa estaban todos os medios, todos os políticos, toda a xente que facía declaracións en torno ao desastre do Prestige. Entonces dixeu, que mellor que representar os testigos mudos dese desastre, non?
os celadores, os vixías, iso eran os faros, os que estaban a pé de desastre, non? E entón, en vez de facer o faro omnipotente, con toda a súa majestuosidade que pode ter, pois cubrino desos ceos tan cargados de negro, non? Que era un pouco representar esa mancha oscura, esa mancha oscura pola que estábamos bañados, non? Porque a costa nosa que é de máis preciosas, as costas máis preciosas que pode haber. Y sobre todo la del norte, las playas más batidas, que yo me quedo con la del norte. Xa, pero todo Galicia, por exemplo, para min é a costa do perímetro da península, pois das máis preciosas, das máis agrestes, das máis fortes e tal. E entonces foi un pouco a solidaridade ca costa, non cos medios, nin ca xente, porque aí había xa moita xente que estaba traballando para a defensa de esas causas. Oye, los cielos norteños, yo creo que incluso los has llevado cuando hiciste vistas de Madrid, esas vistas urbanas. Yo creo que en esa pintura de paisaje madrileño también está el cielo gallego, tu alma. Eu penso que sí, porque Sorolla, cando estuvo en Cuba, aunque Cuba pode ser luminoso, o ceo era levantino, un pouco era esa idiosincrasia da cor non vai precisamente na visión, sino que vai na alma, non? Quero dicir que a min os ceos daqui, que son os ceos dramáticos, aunque temos ceos moi claros, hoxe en día, hoxe mesmo fai un ceo claro, non? Pero esos ceos de tormenta, donde un raio rompe e sale direccional, esa luz direccional dramática sobre un obxecto, pois é a luz que me interesa, é a nosa luz. Sí, y la que has conseguido en muchos de tus lienzos. Vamos a trasladarnos un momentito a la Galería Metro para hablar con su director, Javier Blanco, a ver qué palabras nos regala. Xoán Guerreiro, yo creo que es sobre todo un contador de historias, es un soñador que sueña a partir de imágenes que vive o que vivió. Es evidente que es un artista que tiene una factura técnica impecable, su dibujo, su composición, el color que utiliza y cómo lo utiliza, la luz, realmente son aspectos técnicos que él tiene y domina al servicio, pues, de una historia que quiere contar en un momento dado. De alguna manera, el hecho pictórico en Guerreiro necesita de alguna historia que contar. Nos tiene acostumbrados en otras ediciones, cuando pintó los faros, cuando pintó las estaciones de tren, de alguna manera nos llevaba a unos mundos que nos pertenecen a todos, que pertenecen a nuestro pasado, y que de alguna manera él le da vida con una carga quizá poética, nostálgica, de algo que sucedió y de lo que quiere dejar testimonio. Soñador, ¿qué te ha parecido el comentario? Pues que yo vou ter que pagar. De alguna que outra maneira, dice verdad, non? Di verdad, porque a mí gusta contar historias, porque as historias é o que queda. Entón, se non me plantease unha historia non podría pintar, non? O que é matriz das miñas historias sempre é a perínula do viaxe, non? O sempre estar en continuo movimento, non? Entonces as estacións de tren pues, sempre me dan esos recorridos, non? Que ti sales e chegas, e non hai volta, non? Quero dicir que sempre é a vida non deixa de ser un viaxe, non? Entonces, pois collín estas metáforas do tren, do mar, dos faros, mimos estas casas que, aunque están quietas, aunque están no sitio, aunque están no lugar, non deixan de ser unha representación visible do que foi un viaxe, además dun viaxe voluntario, pero expatriado, ir a vencer e volves ou derrotado ou cunha casa destas. Sí, en este caso vuelves con todo el poder adquisitivo para hacer una casa de estas que no podía cualquiera, efectivamente, claro. Sí. Hablabas de esas estaciones de tren. Bueno, ¿cuántas estaciones has podido recorrer? Porque allí están Valladolid, Medina del Campo, León, Villafranca. Eu pintei, por exemplo, as estacións de Galicia casi todas, non? Por proximidade, por ir a elas, por coñecelas, por haber chegado algunha vez a elas, non? A historia esta de Villafranca, de Valladolid, de Medina del Campo, da Astorga e tal, foi un pouco unha homenaxe a cando eu collía o tren en Lugo e me iba para Madrid, que era un viaxe interminable. O señor, pero qué bien se pasaba. Ali sí que facías vida, comías bocadillos comunes. Sí, sí, sí. Bueno, bocadillos comunes y muchas veces, porque yo recuerdo, también lo he hecho desde Bilbao a Ferrol, y recuerdo que, bueno, compartías incluso chorizo, quesos, ahí, sí, sí, casi había potas. É un mundo solidario, é un mundo de
de contarche alegrías e de contarche penas. Acordaste dos pasillos fríos cando se apagaba a calefacción e ibas por medio de Castela que facía un frío tremendo, pois alguén estaba predisposto para contar as súas penas, pero cando chegabas á luz de Castilla, pois contaba as súas alegrías. Cando chegabas a Madrid, chegabas cansado á Estación do Norte, non? Porque eran 12, 14 horas de viaxe, non? Cansado, pero al mismo tiempo, qué paisajes. Yo recuerdo las amapolas de Castilla. Como decía o poeta, que país, que paisaje, que paisanaje, non? Sí, é verdad. Si Machado dice que Castilla é bonita, cando ten moito certo no que di, non? Eu penso que cada zona do noso país, non? Da nosa rexión, da nosa zoa, pois que ten seu encanto, non? A cuestión é ser un pouco, como din os franceses, un pouco goller e saber contemplalo, saber miralo, non? Que para a maioría da xente pasa desapercibido, porque como estamos nunha sociedade globalizada e estamos nun mercado activo de materialista total, a xente non percibe, a xente non mira, é importante mirar. Enseñarles a mirar. Hablabas de pintura narrativa, no viendo a personajes, porque muchos de personas en las escenas, porque nos las imaginamos, porque realmente eludes a la figura humana. Solo raramente lo has hecho ya en años anteriores. Sí, quizá no comenzo por o estudio da figura humana, pero logo me din conta que per se a figura humana non di. O que di é o hábitat. Sí. Donde ela está é o que realmente deixa a huella do que fixo, non? Entonces, darlle o protagonismo á figura humana me parece que non é positivo, porque o humano é realmente quen engrandece unha historia, pero tamén é quen mata unha historia, tamén é o enfrentamento, tamén é a envexa, tamén é... Entonces, eu aí quixen sacalas, non? Quixen sacalas porque realmente a huella deles, dos seus feitos, das súas bondades e das súas maldades, queda establecida no que está establecido, no que quedou, no que non vai a morrer. Pero has dicho que lo haces cuando les dedicas ese retrato, cuando los quieres, como es el caso de Lomarti. También fue una cosa, casi la cuentas, que es interesante, una competencia ahí entre... Más que unha competencia, foi unha carallada. Porque Lomarti le hizo una pieza escultórica. Sí, a verdad, sí, é unha cousa interesante, pero non deixa de ser unha trastada. A mí unha vez chamoume Lomarti, eu estaba na costa, ti sabes que ele está en Lugo, na capital, e entón chamoume e dixo, oye, vente a Lugo, que che vou presentar o mellor pintor realista do país. Eu pensei que me ia presentar a Antonio López. Pero xa, bueno, Antonio López como seguidor que son da súa escola, non? Pero quero che dicir, eu, pois xa, se non é ese, pois Naranjo, Toral, algún destos... Dice, no, é que non hai máis pintores realistas e tal. Entón apareceume nun bar cunha escultura miña, que me fixo, non? A verdad, a escultura é moi bonita, moi interesante, moi bonita, e moi ben traballada, como as cousas que fai Lomarti na escultura, non? Madeira. E logo, bueno, eu vine e dixen, pois levámola para o coche. E dixo, no, vamos a tomar os viños con ela. A mí pareceu unha peregrinación dun santo e pedía limosna polas tabernas. Estivemos tomando viño, claro, o viño xa che leva un pouco máis facilidade de palabra, acabas facendo unha coña da historia e tal. Entón eu, pois, dixen, pois eu voulle facer un retrato a él, porque se ele é escultor, eu fago un retrato como pintor. A iconografía dele vou representar sobre un lenzo. Entón digo, bueno, pois vou facer un retrato grande, para que seña incómodo de levar polas calles, que a mí tamén me pesou o santiño. Entón fixen un retrato de 100 por 81, e cando chamei para darllo, dixo que non podía vir. Entón colgámoslo nun pub dun amigo común e tal, e chegou ás 12 da noite, e levou uno. Pero xa non pasou, non digo que seña a incomodidade, non? Pero da procesión polas calles de Lugo co retrato. Entón, despois, esas dúas pezas, cando fixen agora esta retrospectiva no Museo de Lugo, cando as veo a directora, interesoulle moito, non? De feito, fixo un espazo dentro do museo, na zona noble do museo abaixo, onde está o mosaico romano, fixo un espazo solamente para a escultura e para o retrato do Lomarti, un pouco como un diálogo, non? Sobre un fondo oscuro e unha proyección do meu traballo no estudio e tal, non? E me pareceu interesante, sí. E así queda reflexado. Bueno, ¿cuántas has ido al Museo Provincial de Lugo? Tamén, qué lujo, ¿no? Que te reconozcan en tu tierra, que te valoren. Sí, porque eso parece ser que é a penuria de cada un dos creadores, non? Que na súa terra, eu a verdade estou moi contento de Lugo, non? E quizá empecé o camiño por onde tiña que empezalo. Moita xente sale fora para coller o recoñecemento,
pero a lo mellor non collo o asentamento. Quero dicir que hoxe é fácil ir a Nova York expoñer, ti pagaste un viaxe de avión, e marcas os cadros, buscas unha galería, se non é privada, pois é unha galería institucional ou algo que hai facilidade para facelo dispoñendo de cartos, non? E parece que iso vende máis en este país que se expós polo teu povo, que se expós pola túa provincia, que se expós pola túa rexión, non? Eu penso que o camiño ten que ser ese. A saída ten que ser povo, provincia, rexión, país e logo sal fora. E entonces é un Lugo, si estou agradecido ao señor en Lugo, hoxe por hoxe xa non debo, aunque por agradecimento a xente por farase máis cousas, pero non debo expoñer, porque expuxen en todos os sitios, que no Círculo de Belas Artes, nas galerías privadas, pois, nas poucas que hai, nas mellores, e ao final nun museo, pois que eu creo que é o fin de todo artista, non? Que expoñer no Museo Provincial da súa terra, pois, para min é moi importante, non? Además, fun moi querido, fun moi respetado, e é verdad que estou moi contento de haberlo feito. E unha retrospectiva. Sí. Pintor que vende, que no vendido, que vende cuando el realismo parece que hoy se llevan otras cosas, ¿no? Sí, é certo, estamos nunha voráxine mercantil importante onde se vende o seu produto como moneda de cambio, non? Entonces é cuestión de marketing, vender para ganar, pero o realismo, sabes que foi un arte apestado xa desde fai anos e tal, eso acabou, a pintura de cabalete non é inexistente, vanse máis as performances, happening, montajes, expresionismos, abstraccións e todas estas historias, pero tamén houve un punto que foi moi referencial, non? Que foi a exposición de Antonio López no Reina Sofía, aquela política que houbera, aquelas discusións que houbera e tal, e a partir de aí eu creo que se retomou outra vez. Con el realismo madrileño, sí, ¿verdad? Tamén la escuela. Sí, Isabel Quintanilla, Antonio López, Amalia Avia, toda esta xente, non? Todo o grupiño ese que saliu de aí, eu penso que lle deron un alza, non? Tamén é verdad que por detrás de todo, aunque ali entran todas as correntes, ti sabes que no mercado americano o realismo ben feito, ao americano non se pode engañar, tamén ten seu valor. Sí, entonces, incluso é un reflexo para o mundo. Sí, incluso hai obras, bueno, non Richard Estes, pero quizá con Hopper. Sí, a min referenciame máis quizá polo ambiente, non? Sí, ese ambiente, además, de misterio. Exactamente, a min gustame máis. Estes un pouco manierista na ejecución. A min é que o hiperrealismo non me di, eu quero a texturación. Porque está lejos del hiperrealismo porque esas brumas, ese ambiente, esa humanidad, esa humanidad que, bueno, casi realmente viene a ser tu persona. A min interesa o aire no cadro, non? E que se vexa a textura, que se vexa, non sei, as incisións de algo que queda rayado, do pouso da mão encima do cadro. Todas estas cousas a min interesame na pintura, porque iso que lle dan alma, que lle dan aire. El alma de tu tierra, no quiero dejar de mencionar los fragmentos de Lugo. Sí, tamén foi outra cousa curiosa, que de certa maneira a Lugo sempre lle devolvín o que me deu. Ti xa sabes que o que é bon con alguén, devolvenlle bondade, o que é malo, devolvenlle maldade, non? E entón eu con Lugo sempre encariñeime moito. É verdad que tamén que cando estive en Madrid e voltei encontreime con unha ciudad plácida, agradable e de fácil convivencia, non? E foi cando empecé a ver que Lugo era importante para min, que a xente parece que son despectivos a lo mellor con cousas, están presumindo de grandes urbes, cando realmente, cando se nace nun sitio, ese sitio faite. Tío que levas por o mundo é o proxecto dese sitio que te fixo. Sí, y poder reflejar también los cambios de tu ciudad, porque todas las ciudades ahora han sufrido un montón de, bueno, eso, de evoluciones. Muchos pintores no prestaron atención realmente al paisaje. Bueno, el paisaje pasó de ser telón de fondo por el siglo XVII a ser el protagonista en el XIX. Y sobre todo aquí en Galicia. ¿Por qué piensas que no se prestó atención al paisaje? Aquí en Galicia? Hasta el XIX. Home, eu penso, falámoslo antes de entrar aquí un pouco tamén, que Galicia foi un país, entre comillas, picapedreiros, pero bueno, estamos falando da gran maravilla do Pórtico da Gloria. Quero dicir, empeza un pouco a trayectoria pictórica de Galicia pues, con Villamil, pero en Madrid, non? Todos se veñen aquí a morrer, non traballan aquí. Aquí non hai escuela, non hai escuela sevillana, non hai escuela de Madrid, non hai escuela clásica de pintura, non? Entonces, cando desbordan un pouco
ca forza da problemática galega, non? Entonces, a problemática galega pois, son esos persoeiros, pero que van integrando dentro do paisaxe, porque hai grandes paisaxistas aquí, non? A min, a xeración doente encántame, non? Pero por acercarse un pouco ao romanticismo da miña pintura, quero dicir, para Custel, toda esta xente, pero encima que tuveron a desgracia de morrer novos, todo é unha aura romántica que hai en torno ao creador. Agora, despois tamén houve un cambio que foi, xa meténdonos no século XX, pois xa hai un cambio importante que provocou un pouco Vigo, non? A historia de, como se chama? De Laseiro. Non, falo da movida de Vigo. La movida de los 80. Exactamente, de Vigo, que saleron... Atlántica. O Grupo Atlántica, ese, non? Apoiado por un mecenas, saleu o Grupo Atlántica e tal. Non deixaron de facer, non fixeron nunca cousas novas, sino que reciclaron o que estaba feito por aí. Sí, sí, pero tiñase bueno, que... pero es el mérito de haber traído todas las corrientes europeas a Galicia. Eso que fixeron, tiñase que facer para que a evolución dos colmeiros, dos laseiros, dos lodeiros, de todos os eiros que había por aí, pois que xurdira unha arte contemporánea, activa, e que se pudera proxectar ao resto do mundo. E eso eu creo que para min foi un punto importante dentro da historia da pintura galega. Con intención de proyectar al resto del mundo, también surge la exposición programada por Caixa Galicia, A Pie de Arte. Sois 57 artistas contemporáneos actuales y que con obra repartida en 57 oficinas de Caixa Galicia. ¿Qué te parece este tipo de iniciativas? Pois a min a iniciativa que me planteara Ramón parece moi interesante. Vamos a ver, a xente normalmente valora os grandes acontecementos. Entonces, suelen valorar unha gran exposición cando fan na fundación, con un montón de diñeiro, con unha gran proyección máis vistosa, mediática e toda esa buen historia. catálogo. Claro, esa é a historia. Sin embargo, que no fondo pensamos, pero logo metémonos na vorágine da comercialización e deixas un pouco de lado, pero esa arte está a pé de todo o mundo a pode disfrutar. É unha idea maravillosa que veñas polo Camiño de Santiago, dende Pamplona a Santiago, mostrando polas caixas, polas sedes de Caixa Galicia, pois obra de todos os autores que corresponden a esa terra, non? A idea original planteouse así, logo pensan recollela e intentar facer unha exposición colectiva recollendo toda a obra do Camiño, non? É unha idea moi poética, a min gustame así, a lo mellor hai outro que dice, eu que quero un gran catálogo, pero eu penso que é unha idea moi interesante. Sí, también, bueno, nos congratularon, yo también estuve presente con una comida, tuvimos ocasión de conocer además artistas, pues, por ejemplo, de León. Vosotros teníais algo, teníais una horma de un zapato, o sea que el proyecto va a ir un poquito más allá, no sé si puedes adelantar algo. Sí, a idea que nos plantexaron adianto xa aquí. Home, a horma do zapato é un pouco que o camiño continúa, é unha simboloxía para seguir andando, non? Entonces, nada, pidéronos pois a mesma persoa que montou toda esta exposición, que cada un de nós que estamos en esta exposición, que intervísimos esa horma do zapato, para logo facer unha exposición conxunta de todas as intervencións. A mí me parece original. Hacer camino, que es una de las metas de tu trabajo. Una serie como la que estamos tratando, volvemos a la exposición, esta de Casas de Indianos. ¿Cuándo termina? Porque va a tener continuidad. ¿Cuándo una serie como la de los faros, como la de las estaciones de tren, está terminada? Pois dicía Antonio López que non se sabe cando se termina unha obra do arte, non? Quero che dicir que o difícil quizá do artista seña saber deixar a obra, nin que quede por baixo, nin que esteña maneirada por riba, non? Senón saber deixala. E isto pasa un pouco igual, o camiño empézase, pero non sabes cando acaba. Eu supoño que o final do camiño é o final do percorrido pola vida, non? E mentres teñamos facultades para seguir pintando e tal, eu penso que todos os recursos que teño na miña mão e que poida activar vou seguir facendo. Bueno, pues tú, Xoán, tienes muchísimas facultades y que continúes por ahí, que podamos verlo todos y disfrutarlo. Ya, casi, si te parece, no solo les emplazo a la Galería Metro, sino a las oficinas de Caixa Galicia. De paso que se saca dinero, que se mete, pues se ve su obra. Tú estás en Fontiñas y en la Plaza Roja. Exactamente. Pero también el resto, que hay muchos más artistas. Sí, todas as sedes de Caixa Galicia de Santiago están ocupadas, pues mira, a principal, pues a Ciclo Manzano,
e non sei se está casado e tal. Bueno, pero sí, muchísimos, está Quintana Martelo, en todas hai obra de artistas galegos, porque aquí nos corresponde ser de aquí, non? Pero faloche de Arzúa, de Melide, hasta chegar a Santiago, facer o camiño. Pues muchísimas gracias, Joan, por haber estado estos minutos con nosotros, que la verdad ha sido muy agradable. Gracias a vos, encontrei un gusto aquí falando contigo sobre os proxectos que teño e sobre a arte que fago. Moitas gracias, de verdade. Bueno, hablar de casas de indianos es hablar de exilio, pero también de retorno y sobre todo de estos emigrantes que volvieron a su tierra con mucho dinero para levantar estas enormes casonas que son las casas de indianos. En cierta manera, Joan consiguió su sueño, hacer un palacete, no solo un palacete, sino 13 auténticas estrellas que jalonan el camino de su vida. No se pierdan este trabajo de casas de indianos en la compostelana Galería Metro. Nosotros seguimos aquí, pero la próxima semana. Y mientras, ya saben, sigan con nosotros en www.elcorreogallego.es.